cando temos esa mel, vamos, podemos vendela. Claro, eu vos decía antes, podemos vivir ou non? Claro, eu ano pasado quitei por colmena 5 kilos. Por que? Vos sabedes que pasou en enero ca temperatura, que temperatura fixo, como estuvo o tempo no mes de enero? Choveu. Como estuvo a temperatura en febrero? Choveu. Como estuvo en marzo? Choveu. E as abellas, se chove, se hai moito frío, se hai moito vento, ou se baixamos de 12 graus de temperatura, non salen na colmena. Primeiro problema, non aproveitamos o eucalipto. Segundo problema, a mel que hai na colmena se la van a comer, co cual son pérdidas. E terceiro problema, se sigue chovendo como ano pasado, ao final imos ter que alimentar nosas colmenas. As abellas poden convivir solas, pero, por gracia ou por desgracia, necesitan dos apicultores. Sondes de economía, colle da calculadora, 12.000 avispas, multiplicade que unha avispa se come un polinizador cada 3 minutos aproximadamente, dependendo da distancia de onde colle ese polinizador, multiplicades por 60 minutos, 60 segundos que ten un minuto, unha hora, multiplicades por 10 horas ao día que temos en julio, agosto, setembro de sol, sabedes que supón eso? Supón que no medio ambiente un solo nido diario se pode estar zampando tranquilamente 20 millóns de polinizadores. 20 millóns de polinizadores, un solo nido. Eu fun a San Sebastián, 3 días en coche, viñemos, e eu non tuve necesidade de lavar o coche. Que supón eso? Supón un problema medioambiental. Eso que quer dicir? Quer dicir que non hai mosquitos. Os mosquitos, que non hai moscas. Son a alimentación de páxaros, de aves, de... É unha cadena alimentaria. Eu estuve gañar cun apicultor que fai transhumancia. Ahora acabou o eucalipto, ahora colle as colmenas e se vai para Ourense. Porque ele é de Ourense, ten un monte ali e chega a Ourense. E Ourense vai a facer o castaño. Que vamos a facer con toda esa mel? Temos dúas opcións, ou tres ou catro. Como queiras. Primeiro, venderle a unha cooperativa. Nos na Asociación Gallega de Apicultura temos unha cooperativa que vende, compra a mel dos apicultores porque a cooperativa é necesaria para poder suministrar as grandes áreas comerciales. Un apicultor pode ter 1000 kilos, ou 2000, ou 3000, ou 5000, ou 10.000 kilos, pero non pode garantizar a un área como un Gadis, como un Corte Inglés, ese suministro de mel durante todo o ano. É un trabalho que se pode facer a través de unha cooperativa. Como son desde economía, calculadora. Se collo 1000 kilos, e ollo, eu vendo a cooperativa este ano está bastante ben de precio, paga 5 euros o kilo. A granel, nós collemos os cubos de mer, e o levamos á cooperativa, e dentro de 3 ou 4 meses nos pagan. Vale. Na zona sur, como hai tanta producción, ali falanse de 3 euros kilo. Co cual, cando divides, se dice que cada apicultor ten, de media, aquí en Galicia de media temos 20, 30 colmenas, o que máis ten, e en Andalucía teñen, de media, 5.000, 8.000 colmenas. Vale, entonces, primeira salida do mel, vender algo a cooperativa. Segunda salida, farás co comercio, ca tienda, ca panadería. Como el che vai a vender a mel, tens que dar 2 euros. Xa che van a pedir 2 euros. Buscares un comercial de distribución, que che venda o mel nas tiendas, nos comercios, por aí. Pides o 30% do precio de venda do produto. O 30%, co cal estamos falando, 2 euros e medio, 3 euros. Agora vamos. Ou tens unha outra salida, que é o que fago eu, pois andamos a mercados, en ferias de... Eu estuve o viernes, que era festivo, o Día das Letras Galegas, estuve en Mondariz, e a vendemos a 10 euros. Os chinos che poñen un contenedor no puerto de Valencia a 1,20 € o kilo de mel, que non é mel. Porque eu vin unhas fotografías de instalacións chinas, están as colmenas, e teñen as colmenas con tuberías conectadas a un depósito. As abellas xa non salen da colmena. Depois Galicia ten outro problema. Há moito xubilado que ten colmenas, se encontra con 300 kilos de mel, e a vende a 6 euros, a 7 euros, sin etiquetar. Vale? Se temos un problema alimentario, ti compraste esa mel no mercado sin etiquetar, e quen é o responsable disso? Profesionalmente podes vivir da apicultura? Sí, se te dedicas 8 horas ao día, de lunes a viernes, a sábados, a domingos, a festivos, podes vivir, sí. O nido de que se fai o nido, non vos chamou a atención, no outro nido podes ver millor. Isto é celulosa. Cando hai talas de árboles, elas arrancan a celulosa dos árboles, mastican con agua, e a saliva que generan aquelas fan este, é como un papel.